Ola e unha aperta a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Son Antón García Fernández e falovos dende Jackson, no estado de Tennessee, nos Estados Unidos de América. E con este breve vídeo quero simplemente convidarvos a pasarvos polo programa especial que imos facer o martes, día 28 deste mes de maio, ás 8 da tarde, hora viguesa. É un programa especial do Bar Celeste no que avaliaremos a tempada 2023-2024 do Real Club Celta de Vigo. Será unha emisión en directo con todos os nosos colaboradores habituais e algún colaborador novo. Vou deixalo aí sen explicar máis sobre iso. Simplemente quero convidarvos a ese directo especial que poderedes ver na canle do Bar Celeste este martes 28 ás 8 da noite en Vigo. Despois de que o Celta xa teña certificado a permanencia, despois desa vitoria en Granada, agora resta somente un partido este domingo, que será realmente unha celebración desta permanencia. Pois agardámosvos o martes, día 28, ás 8 da tarde, hora viguesa, para este episodio especial do Bar Celeste, no que tamén poderedes participar todos vos e todas vos a través do chat de YouTube. Será un placer poder estar convosco, será unha verdadeira honra ter a oportunidade de chegar ao programa final da sexta tempada xa do Bar Celeste. Cando comezamos o programa hai uns 6 anos en YouTube, Fernando e máis eu non tiñamos nin idea de que o programa iría crecer tanto, de que o programa se desenvolvería do xeito no que ocorreu nestes 6 anos, e nós estamos moi contentos de ver que cada volta hai máis programas referidos ao Real Club Celta de Vigo, máis podcast sobre o noso equipo, tanto en YouTube como noutras plataformas. Eu sigo moitos destes programas, aunque non teña a oportunidade sempre de participar neles ou de comentar neles, pero penso que canto máis contenido haxa, canto máis contido haxa do Celta en redes, contido de calidade, como son moitos dos podcasts que existen, que se emiten en diversas plataformas, pois moito mellor. Cantos máis e cantas máis sexamos neste ciberespacio celeste, pois moito mellor. Nós seguiremos adiante. Despois desta sexta tempada virá unha séptima e continuaremos a traballar para facer o mellor programa posible, porque sobre todo para nós é un xeito de disfrutar ainda máis dos partidos do Real Club Celta de Vigo, é un xeito de continuar en contacto uns cos outros e sobre todo de ir creando unha comunidade celeste ao longo do mundo. Así que simplemente quero convidarvos este martes día 28 ás 8 da tarde, hora viguesa, para un programa final da tempada número 6 do Bar Celeste, un programa de avaliación desta segunda tempada do centenario, un programa no que haberá que falar das cousas positivas e tamén das cousas negativas, para dun xeito construtivo entre todos e entre todas comentar un pouco cal é a situación do Real Club Celta de Vigo despois desta tempada 2023-2024 e cales son os escollos, cales son os obstáculos, cales son tamén as esperanzas que fican por diante neste verán tan importante de planificación deportiva despois
deste sufrimento que tivemos que soportar nesta tempada, que finalmente remata co Celta un ano máis, e xa van bastantes na primeira división. Se tedes algunha pregunta, isto é moi importante, se tedes algunha pregunta, se tedes algún tema que vos gustaría que tratásemos no programa do martes, deixade esa pregunta, ese comentario, ese tema nos comentarios deste vídeo, e por suposto nos tomaremos nota e comentaremos as diversas temáticas que todos vos e todas vos pensedes que son interesantes. Remato xa simplemente convidándovos, e deixo a ligazón na descripción deste vídeo, para que o martes, día 28, ás 8 da tarde noite en Vigo, pasedes polo programa, esteades en directo connosco neste directo celeste de avaliación desta tempada 2023-2024 do Real Club Celta de Vigo. Agardamos os vosos comentarios, as vosas preguntas na sección adicada a comentarios pola parte de debaixo deste vídeo, e vémonos en YouTube, vémonos no Bar Celeste o martes 28 de maio ás 8 da tarde en Vigo. Grazas por todo e, como sempre, o de sempre, ¡ala Celta!